Aínda que a flota do cerco xa o agardaba, o peche da pescaría da sardiña chegou nun momento no que a especie estaba alcanzando un bo valor de mercado. O esgotamento do cupo asignado para o mes de agosto provocou que xa non se poda pescar sardiña en toda Galicia, co fin de preservar o recurso e avanzar cara á recuperación da biomasa. Pois o peche queunos mal porque agora estábase vendendo bastante ben a sardiña, estábase vendendo a 1,50 €, hai días a 2 €. Pero, bueno, nós tamén isto xa o esperábamos. Sabíamos que o plan este que se fixo da sardiña que era un plan moi restrictivo, moito, e, bueno, contábanos dun día para outro que cerrara. Esperemos que para o ano non peche como piden os biólogos, porque un pouco estáse recuperando. A sardiña non é que vai ao ritmo que nos gustaría, pero a xente tamén ten que vivir. Por exemplo, a nosa terra sin sardiñas no verán, pois non sería Galicia, entonces non ten moito sentido. Que vai a tardar un pouco máis anos en recuperar, claro que vai a tardar, pero é mellor que tarde 5 ou 6 anos en recuperar e que se vai vivindo algo, que se peche, porque se se peche de que se vive. Mentres tanto, os cerqueiros galegos poderán pescar xurelo, cabalón e tamén bocareu grazas a un intercambio de cota con Andalucía. Agora pois pescaremos 4 xardas pintadas, que é o que é o famoso cabalón, é un pouco xurel, e agora fixamos un intercambio tamén aí con Andalucía, co Golfo de Cádiz, e vamos poder aquí coller unha pouca anchoa na novena, é o que temos. Estivemos aí a traballar con Madrid e conseguimos facer un intercambio, e teremos que ir vivindo así os 3 meses ou 4 que faltan. De cara ao próximo ano, confían en que a Administración non decrete o peche total da pescaría. Entenden que debería permanecer aberta, aínda que con cotas similares ás deste ano, co fin de manter a actividade económica dos profesionais o tempo que se garante a recuperación progresiva do caladoiro.